Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos na Radio Galega, estamos xa, mira ti, que nos ia dicir que íamos chegar a Semana Santa? Xa hoxe é luns, non, o luns de Pascua é o vindeiro. Sí. Desculpademe a xente que descoñeza a denominación. Sei que onte foi Domingo de Ramos, Sí. porque era o día da borriquiña. Pensei que era porque xogaba Polo Madrid, Sergio Madrid, Ramos, sí, pero pode ser tamén por iso. Eu creo que A sección de a Campeón sección de amigos. Pepe, amigos, un aplauso. Estás igual. Son esas seccións que, como podedes ver, imos facer unha dobre pantalla no vídeo podcast que recuperamos xa rapidamente. Ademais, estamos disfrutando hoxe do vídeo podcast a semana que pasada. En canto remata o programa, a unha, sabedes a que hora remata o programa? A unha. Está automáticamente disponible como estrea no noso YouTube e no noso Facebook o vídeo podcast deste programa para que o un aplauso para a xente que traballa e Sí, para porque sí, con Valley que están De aí. feito, estivo aí semanas sen poder publicarse ben o vídeo podcast porque Tamén moito... estamos en iVoox, hai que recordalo, En iVoox, en iTunes tamén, Oye, Podedes- que a podedes- xente pensa que estamos só Como Iker, como Iker. na páxina da Radio Galega, pois non, amigos, estamos na páxina da Radio Galega, pero tamén en outras plataformas. Correctamente. Por eso somos o podcast máis descargado Sí, señor. da Radio Galega. Sí, sí, e sí. cando unha cousa é verdade, hai que Sí, dicirlo. señor. Ben falado. Bueno, dicía Ai, madriña. dicía que hoxe xa é 29 de marzo e temos connosco a un convidado que a semana pasada deu unos momentos grandiosos porque nos levou a outras realidades da nosa memoria e iso é moi bonito. E esta semana estamos encantadísimos de que estea connosco porque vai xogar o concurso a distancia. Por certo, prometo que dentro de 3 semanas, cando rematemos o seguinte concurso a distancia, que nos van quedar tan só, creo que unha ou dúas edicións clasificatorias, Fua. vou dar a orde de puntuación do ano para saber quen pode chegar Que están a todos eses a final. Es que están todos aí. Claro, non quero dar datos porque senón se dou os datos, se dou datos Fernando Requerre vai utilizar e vai contar todo. Pero Entón, é non quero certo, son facelo. certos os rumores que corren agora mesmo como a pólvora polas redes de que é posible que non sexa unha final senón unha Final Four. É unha Final Four, é correcto. Confirmamos Final Four. Final Four, sí, Os señor. 4 mellores clasificados van a enfrontarse e tamén digo unha cousa máis. Bueno, A ver. vaya Dios. Dentro de sí, porque levamos eu xa vos dei bastante tempo, pero en 3 semanas Sí. trae de báscula, Sí, preparade todo porque imos facer repaso Eu de estou- como está o reto Men's Health. Mira, Eu vou teño que dicir unha decir cousa, que- Carlos. No, vou dicir unha cousa. Sí, a ver. Eu prometín Sí. que se non estaba en forma cando fixéramos a final de tempada o chollo, Sí. cortaba a coleta. Repaches Esa cortache o pelo Rapaches o antes. pelo antes. Xa foi un pouco preventiva, pero bueno, vou seguir loitando por Eu teño que decir que estou como un buxo, Vale. Por iso, advirto, Ben. advirto que estou adestrando moi duro, Bueno, o reto Men's Health é un reto que partiu de Irene Iglesias e de Pepe Capelán e Fernando Requerre no noso grandioso especial de fin de ano que podedes, se non o bichedes, é moi recomendable. Foron 3 horas ininterrompidas En pixama. riguroso directo en pixama en un dos mellores especies de fin de ano que fixemos, as Desde cosas logo. como son, pero aí tedes como xurdiu todo isto do reto Men's Health, o que pesaron estes dous señores na báscula É certo que a idea partiu, pero partiu xa non se volveu a saber dela. Sí, partiu, pero se Partido de- volveu a camiñar. Sí, marchou. Efectivamente, un pouco Perales, non? E a su barco le llamou Libertad, marchou e partiu ali. Sí, o que pasa é que ven aí a Semana Santa, os 12 de Semana Santa. Bueno, a ver, eu doubo xa un mes de marxe. de marxe, vale. Un mes de marxe para que vos xa teñades en conta que vai haber Vale. peso. pesaxe Vale, e vale. Claro. medición de grasa É que corporal. si non sabe, despois ser unha cousa va despensa Terence Hill. Claro. Bueno, estaban Cuidado, niso, mellor, Bueno, non sei, xa non sei. Non vou meterme nisto. Imos saudar e darlle un aplauso de novo. Temos sintonía para él. Veña, ponlle sintonía Dani Lorenzo. Moitas grazas. Espera, Dani, porque neste programa non se acaba aí a presentación. Hai que esperar a que o presentador diga Dani Lorenzo, amigos. Bravo. Grande.
o libro de estilo do como que non indica que é así. Bien, bien. Pues moitas grazas. É que son novo. Estiven ainda só a semana pasada olvidouse. Buah, pois xa verás cando volva ao público, porque vai volver ao público, en algún momento vai volver ao público. O libro de estilo ese é o no que se están basando para facer a terceira parte da peli esta de Nicolas Cage, O Tesoro da… Non, o libro de estilo ese… atopalo en algún lado. O libro de estilo ese é o que calza a mesa sobre a que estás ti. Ese é o libro de estilo do como que non. Bueno, dito isto, imos comezar o programa como se merece. Bueno, Dani Lorenzo, benvido. Espero que esteas igual de cómodo que a pasada semana. Nos estivemos moi ben contigo, Moitas grazas, estiven feliz. Aínda que non me invitástedes, volvín, porque é o que teño. Dasme de comer, dasme de beber, dasme charla. Mira, pasóuseme convidar a ninguén. Leveime unha sorpresa porque dixe, mira, se estás xa Dani Lorenzo. Nos estábamos aquí xa montando todo para tal, e de repente aparece Dani Lorenzo. Dixen, quen ven hoxe? Non convidaches a ninguén. Non, pero está aquí Dani Lorenzo da semana no mesmo Son sitio. como a un can que lle das de comer e volve. Bueno, pois iso está moi ben. Estamos celebrando xa o programa número 153 do Como que non, ou para os ordinais, para os ordinais, os fans dos ordinais como a min, o 153º programa. Eu son moi de ordinais. Sí. Xa o dicía, non somos quen, hai moitos anos cando traballaba polas mañás, que tempos, que madrugóns, como prefiro traballar polas noites, tamén che digo na radio. Pero que era moi bonito, pero eu son moito de ordinais. Un saúdo para os fans dos cardinais, tamén sodes benvidos a este tamén, programa. que son estes curas que visten de morado. Correctamente, os Vale. cardinais, efectivamente. Ben, este Ostras, Pepe, oxe. Un aplauso para Pepe. Madre mía, é que con este nivel non hai mellor momento para comezar o ¿Cómo que no? Dale, Pini, veña. Espérate. Bueno, Pini, espera. No, espera un momentiño. Espera, a ver, Que se haya ido el ratón. No sé. os problemas do directo é que está así, a radio en directo é así, non pasa nada. Atascouse ya Pini a sintonía, non te É a preocupes. cinta que non Claro, quedou porque enganchada. Vai. Ahora sí vai. non arrastraba, como dicía Kiko Veneno, en un Mercedes blanco. Pero agora sí, déjala hasta que se arrastre o… ¡Dalle! Estamos na Radio Galega, son nestes intres xa as 12:13 minutos, 11 minutos, 11 minutos da noite, 12, 13 minutos. Estou vendo un malo… Carlos, Sí, Kiko Veneno 11 minutos, sí, 11 minutos. No, 12 xa. 12 e 12 minutos, agora sí. Kiko Veneno Zetangana, Los Tontos, recomendada. Sí, non xa escoitei, sí, eu escoitei Para todo. todo. Escoitei todo o disco de Zetangana o que sacou, porque Por estou… certo, Sí. No, digo que antes falabas de calzar a mesa e que lembreime dunha cousa moi tráxica que pasou, que foi a morte das páxinas amarelas, que non falamos diso. Sí. Deixaron deixou xa de existir físicamente. Pero botaronlle esquela. Levaron moita xente. Pero eu agora que fago para cando necesite calzar algo ou para meter algo así que dis Ou para prender a cociña de leña, moita a bilbaína. Ahora que? Claro. Agora que? Pois é porque ademais xa as páxinas amarelas foron vilipendiadas polas páxinas brancas no seu momento. Buah. Sí. Que foron sempre. un trasunto O que aí o racismo aí das racismo. páxinas as páxinas brancas contra as amarelas. Claro, que por qué? Porque Yellow Lives Matter. Ahí. ¿de qué color es la piel de Dios? ¿De qué color es la piel de Dios? Dice negra, amarilla, roja, blanca es. Todos son iguales a los ojos de Dios. Pois sí, Bueno, pues pois isto é sí. así, son todos Dicille, iguais. as páxinas blancas dicilles, as páxinas amarelas. Claro, Claramente o confinamento está facendo confitura con nosos cerebros. Bueno, dito isto, imos que lembrar que hoxe xa é 29 de marzo, estamos a piques de rematar o mes. Xa, mira ti, que non ia dicir. O 29 de marzo, pero de 1807, o médico e físico alemán Heinrich Olbers Home, descobre o asteroide Vesta. Oh. Ata aquí xa podo ler. Esta é a efeméride que non queda no esquecemento. Non. Queda sempre analizada pormenorizadamente por Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo, grande Pini!
Mister! ¿Cómo estás, Pini? ¡Ay, Pini! ¡Estás igual! Bueno, recogido tu rebaño, ¿qué nuevas me traéis? Pois, Están de Semana Santa este programa. Sí, claro, a ver, bueno, moi católico todo. Estuvo claro. Ah, mira, non me dera conta do anterior. Sí, bueno. Nos é un programa como que non que imos co tempo, cos tempos, e co tempo tamén. Co tempo pegado á parte traseira, porque xa levamos 10 minutos de programa. Lembro outra vez a efeméride porque xa se esqueceu a xente. O 29 de marzo de 1807, o médico e físico alemán Heinrich Olbers descobre o asteroide Vesta. Que é un asteroide que posteriormente ingresou nos X-Men. A sección de Pini, amigos, sí señor. Que había que vela a película esa da Vesta. É igual. Estuvo mellor, bueno, estuve en Semana Santa tamén, estuve Vela Vesta son. Bueno, que ímos facer? Quicir que a sección de Pini foi petición da xente, Sen dúbida. Sí, non, concretamente, mira, a sección de Pini foi petición dunhas convidadas que teño que dicir que van a estar connosco dentro de 2 semanas aquí. Sí, en 2 semanas, sí, señor. Izquierdo Sisters, sí. Lucía Veiga e Marita Martínez van a estar aquí as dúas nos nosos estudos centrais do Como que non para, bueno, falar e laretar e o que xurda. E cousas. O que xurda. E Bueno, unhas convidadas a outro, Carlos, adiante. bueno, pois imos... Dinamismo. Estou abrallado por este dechado de dinamismo que temos neste programa. Imos lembrar a xente que hoxe, cando remate este programa, que concretamente remata a unha, imos en Twitter colgar a enquisa para dirimir a canción gañadora do One Hit Monster, a gran final. Tiñamos 3 finalistas que lembraremos pois xa con calma a vindeira semana, e temos unha nova incorporación que recibiu por petición de Fran Rodríguez, que é o que manda na sección, o pase de ouro. Pero por que non nos lo contas por se alguén acaba de incorporarse ao programa e non nos escoitou a semana pasada? Bueno, pois que parecíame moi injusto non tocar un dos temas capitais da historia da música española, que é o conflicto que surdiu entre un cantante por todos ben querido e chamado Luisito Ledo, sí, e unha estrela internacional da canción que colleu, roboulle o seu éxito principal, convertiuno nun videoclip, meteu a Vincent Price e non sei a quen máis, pero a verdade é que o original... Sí, bueno, parece que antes de que descubramos, venga, por se alguén non o sabe, nos, claro, que eu creo que os de aquí que temos unha idade, todos máis menos temos claro, pero o mellor alguén está escoitando en casa e non sabe de onde, bueno, porque case todos, Fernando Reguerre non, porque, bueno, estaban outros, bueno, vendo outras cousas ou o que sexa. Ou nacendo, mellor é pouco. No, que nacendo. Bueno, tampouco, pois sí, agora va a ser xeración Z, claro. Sí, claro, vamos. Advirte a xente de que é unha canción que pode ferir as sensibilidades, sobre todo, se tedes a luz apagada na casa, agora mesmo estades escoitando o transistor, o mellor hai que acender a da mesiña de noite, unha lampariña ou algo, os que teñan luces, os graves tamén, sí, por qué? Porque é os que teñan luces LED que se leva tanto nas habitacións, sí, que na medida do posible non decidan colocar a cor vermella, sí, porque o mellor pois é contraproducente. E que lle quiten o surround. O surround, sí, tamén, por exemplo. Imos escoitar esta obra de arte, cuanto de arte concreto, diría, de Luisito Ledo, que lle roubou outro señor, do que falamos despois. Agora, sí. A ver, en canto escoitedes xa tedes claro, bueno, calé a canción, claro, que copiou o outro. Dalle, Pini, por favor. Extraños sueños que me vienen en la noche.
extraños sueños que se van por la mañana. Son pesadillas que me quitan la vida. Gustaba ya entrar a las veces, Son pesadillas Un pouco ad libitum. que pervierten mi alma. Y es que soñaba que vendía mi alma al diablo. Y es que soñaba que no era dueño de mi vida, Él va notando. que tan solo era un conquistador de almas pervertidas, de mentes pervertidas. Para non volver a dormir. No, os pelos como pelos, igual, unha cousa terrible. É como vai describindo o proceso, non? No que a persoa vai sentindo que vai perdendo pois o control da súa vida, da súa contorna, da súa habitación e pois baseado seguramente en algún testimonio real que coñeceu Luisi Toledo de primeira man. Porque a transcripción é tremenda. Está o ritual romano de exorcismo e esta canción. Sí, e logo sí, xa sí. en terceiro lugar está o exorcista de O Pai Carras, Claro, sí, claro, pero Pai eso Carras es, queda claro. nun terceiro plano. Efectivamente, pero agora eu entendo que a xente haberá averiguado, xa terá averiguado a quen lle roubou a canción a Luisi Toledo, que foi un rapaz moi ambicioso chamado Michael Jackson, que lle roubou e transformou no Thriller. Sustituiu ese vento aterrador que soa ao principio da canción, moi logrado, moi ben feito. Sí, moi ben feito. Pola voz de Vincent Price. Parece real, de Parece feito. real. A min entroume, Como a min fixeron, entón? entroume gañas de poñer unha rebequita. Sí, de feito a xente non o sabe, pero vivimos un síntoma fenomenolóxico aquí que descendeu a temperatura dos estudios. Apagouse a cámara. Sí, o poñer a canción, Sí, de repente empezaron a ter lugar sucesos paranormais. Xa Eu dicimos, teño que dicir unha cousa que pasou ao comezar a canción. Sabes que a min gustame que a xente nos do videopodcast xa o verían, Sí. pero o noso convidado dixo, así polo baixiño, para non molestar, dixo, sí. así polo baixiño, dixo. Non quería molestar, pero gústame de verdade. Mira, fíxate, espera, sube un pouco, Pini, este momento final. Home, que Vincent Price copiou, pero vamos, fusilou Totalmente. a gargallada A min de hai unha frase que me volve tolo desta canción que me quita la que vida. que decía, y es que soñaba que yacía en un círculo de fuego. Claro. Que yacía en un círculo. Hai unha ritualística. El de algún xeito no seu sono baixa, non? Baixa aos infernos que describía Dante. Claro. Aos círculos Sí, o infernais. noveno círculo mellor. Círculo de fuego. Sí, claro. Efectivamente, Pero isto efectivamente. lembrame unha vez que eu salín de festa, que non ten nada que ver, pero salín de festa por Monforte con meu colega Chechu. Na discoteca Camel. Non me acordo. A min abriron unha feria allí. Pero díxenlle, isto contarei no díxenlle un día a unha rapaza, díxenlle, yácete aí. En este círculo de fuego. E díxome, non sei, díxenlle, ya yacerás, ya. Entonces quedounos esa broma con esa canción, un con círculo de lume, fuego, ¿no? pero a todas luces non funcionou para ligar. Como consello, letras de Luisi Toledo non funcionan para ligar. Pero eu que penso, non sei se lembrades a Luisi Toledo que ia sempre cunha concha de vieira. Sí. Para o Xacobeo podería ser un fichaxe maravilloso. Ainda estamos a tempo porque como este ano vai así en 2 anos, quero dicir, vai Ahora que xa Home, eu creo que no son do camiño Luisi Toledo. malogrou zapatóns en Santiago, xa non está. Entón, No, pero eu creo que como podía o ser novo Pelegrín. No, pero cabeza de cartel no son do camiño. No son do camiño. Luisi Toledo con Daft Punk, o sea, con xente así, sabes? Bueno, Daft Punk xa non vai ir, Pois o mellor vai un día Daft
e outro día vai pans. Bueno, iso sí. Van Pero por separado. dende logo que vida, Non se podían ver as que vida caras. interesante a de Luis Toledo, o que falábamos a semana anterior, non? O sea, a súa vida como camioneiro en Marte, afectado por un exorcismo, tamén investigou unha crónica negra española, fixo temas dos que non vamos a falar aquí, pero que todo o mundo pode buscar na rede. Eu animei a xente a semana pasada que buscade a profusa discografía de Luis Toledo porque ten temas moi senlleiros. E todos tratados con moitísima profundidade E moito gusto. Moito Aí, gusto, moito gusto. sutila o tema, claro. Teño que pedirvos desculpas porque foiseme a cabeza directamente deste momento narrativo, explicativo, porque Pini, despois de que alguén mencionase a Daft Punk, dixo non se podían ver a cara, así como nun subtexto cómico, nunha segunda capa da cebola, Claro. estou ainda ríndome diso. Claro, bueno, en fin, perdón. era como decir que Stevie Wonder e Ray Charles non se podían No se nin ver podía tamén. claro, por estas aí, non? cousas. Bueno, en fin, imos abrir a enquisa, lembramos ao final do programa, vale? Por se non nos dá tempo, xa dicimos que a partir concretamente Da unha! da unha, Moi ben, moi ben, Fer, moi ben, moi atento, canónico. imos abrir a enquisa e teremos 4 contendentes, 4 cancións que poderá levar unha delas ese título honorífico do One Hit Monster 2021. Toda de Jesulín Dubrique, Drácula Yeye de Andrés Pajares, Andrés Pajares. Yo vivo en un hotel. Yo vivo en un hotel y tú no tienes ni idea de lo que estás hablando. Harlem King de Arlequín e por último xa para completar esta cuarta pata do banco, Luis Toledo con Exorcismo. Es que realmente, a ver, é verdade que son cuidado, que Godzilla contra Mothra, contra King Ghidorah e contra Gamera, o sea, é sí, unha son cousa, o sea, non hai están ben. Duelo de titanes. Iremos cebando durante toda esta semana nas redes sociais para que a xente mesmo, o mellor abrimos unha enquisa paralela nunha historia de Instagram tamén para que a xente pois vaya pulsar, para pulsar un pouco a opinión da xente. Si pulsa, A ver, Carlos. Non somos moito de pulsar. Unha somos enquisa moito de quere pulsar. dicir unha enquisa paralelos, ¿no? Paralelos e paralelas, Queres efectivamente. dicir? Sí. Vale. Para nós, para xente, para nós. E lembrar que a semana que ven para quitarme un pouco Sí. é que teño unha lembranza que xurdiu a colación deste momento, non? Destas cancións dos One Hit Monster e quero Vale. que as coitemos Bueno, porque a semana que ven comemos lembralas Sí, todas sí. como broche de ouro, Moi ben, como moi guinda ben, do pastel. moi Poñemos ese momentazo que eu coñezo. Faremos unha especie de 3, 2 ou 1, pero de 4. Correctamente, 3, 2, 1, 4 ou 5, dependendo xa do que sexa. Bueno, pero imos falar con Dani Lorenzo, imos xogar con Dani Lorenzo, que ademais está completamente virxe no concurso a distancia, entón vou poder eu agora son mesmo iso porque ten 2 fillos. No, iso sí, pero digo que vou poder alardear da miña maestría nas explicacións de concursos, como todo o mundo coñece. Xa botaba de menos, Espera, Carlos. Mira, están chamando dos De pasapalabra, dos premios Ondas. que- No, dos premios Ondas que premio Ondas honorífico a mellor explicación de dinámica de concursos. Ben o merecía, E o do Guinness. Para máis rápida tamén. O do Guinness para poñernos logo despois unhas cervexas. Imos directamente ao concurso a distancia. Pero isto xogas espido ou No. Estamos na radio pública, perfectamente vestidos, aínda que sexa radio, pero temos vídeo podcast. Dalle Pini. Como que non presenta o concurso a distancia? Esa distancia aí, que boa distancia. Hoxe xoga conosco o Dani Lorenzo. Dani Lorenzo, fenómeno. Espectacular, Dani Lorenzo, benvido ao concurso a distancia. Moitas grazas, estoy tremendo. Bueno, que ben. Está nervioso, Está Estou. nervioso. Bueno, o concurso a distancia é un concurso que consta de 2 partes. Aí vai. Vale? Imos coa primeira parte que é a que va a xogar agora, na que vas a acumular puntos. Vale, eu acumular puntos sempre a favor. Sempre a favor de acumular puntos. Xa está Fernando e que é unha pasada, No, es que- chega o momento da explicación. Fernando xa está co colmillo afiado, Está como como león salivando. Como león na sabana agardando como pola os cebra, boites, como os sabes? boites sobrevoando a carroña.
É moi sinxelo acumular puntos. Porque a primeira parte a primeira proba sinxelamente hai que dar unha serie de respostas en 30 segundos a unha proposta que che vou facer que pode ser, por exemplo, nomes de bebidas. Vale? Isto é doado. É dicir, importante que te escoitemos, conmigo. Vale, perdón. Nada. Logo, ti tes os 30 segundos para contestar Todas. as que queiras. Se hai algún erro ou hai algunha repetición, o único que facemos é non contabilizar esas respostas, pero tes todo o tempo para intentar acumular puntos. É como un 2-3 sen hasta cañonas. Correctamente, e sen ninguna parella nin que sexan directamente amigos e conocidos en Madrid. Vale, bien. Es en apartamento en Torrevieja, Alicante. Tampouco hai porque había moito pufo despois cos apartamentos en Torrevieja. Bueno, ti és dunha xeración que coñeces perfectamente. Perfectamente. A ver que ten que dicir algo alguén da miña explicación, que foi moi diáfana directa e o gran. Sí, Bueno, estaba para entrar a vivir a explicación. Hombre, por Cando favor. está ben, Carlos. Eu Vale. ilusionado hoxe. 30 segundos para dicir cousas. En canto diga tempo comezamos, vale? Veña. Entón, damosche sempre azos, ánimos, todos estamos a favor, o mellor ata podes recibir axudas. Vale. Sexa o que sexa o que te propoña, sí que te digo, te recomendo como bueno, xa coñecedor do concurso. Vexo moitos sorrisos No. por aquí. Recoméndoche que esteas atento porque ás veces imos por uns camiños, por uns regos, quedámonos atorados aí e ao mellor Vale. hai que abrir a mente para se non sai por un lado empezar a recoller polo outro lado. Xa se está trancando. No, Ibas ben, Carlos. isto non é unha explicación. Non, estás sudando, que problema hai? É que aínda por riba. Mira Claro, ti, es que- claro, logo non queras xa Como audiencia. son os millennials? Eu xa che digo que se escoitas cousas por detrás, ti tira, porque Tiro. Non penalizamos ás veces porque dean axudas así. Sí, se por vemos dar que unha pistiña, Bueno, claro. Unha pistiña ou a propia resposta. 4 Bueno, respostas. non pasa nada. Bueno, estás preparado, vale, Dani? Aparte, eu creo que isto vai moi do teu pau. Veña. O sea, que creo que non terás problema porque é unha pregunta que nos quedou pendente de hai 2 semanas con Marita Martínez, que de hai 2 semanas, non, de hai 4 semanas, que tivemos que retomar, vale? Sí. Porque, bueno, cousas. Bueno, Tampouco- cousas que cousas- ao mellor- Detallitos. Non vimos entrar. En fin. Alguén boicotea o concurso desde dentro. Bueno, cousas, Bueno. non pasa nada. Dani Lorenzo, tes 30 segundos para dicirnos nomes de actores. Tempo. Robert De Niro, Al Pacino, Antonio Banderas, Javier Bardem, Celso Bugallo, por ejemplo, Bud Spencer, Terence Hill, vamos también por Hugh Jackman, Halle Berry. Actrices sirven tamén? No, Halle Berry non, actores. Vale. Logo tamén temos Ay, por Dios. Drácula. Andrés Pajares, Fernando Esteso, Álvaro Vitali, Chiquito de la Calzada. Tempo. Aí estamos. Bueno, non está mal, non está mal. Ven. Mira que é curiosísimo como a sensación de premura cando xogas Sí, a algo, sí, aínda sí. que non haxan premios, de algo que, sobre todo se che preguntan algo que coñeces de sobra, como é o caso, fai que Dios, non me ¿Qué sai dirán nada. de min? ¿Qué dirán de min? Que 1, non 2, sei. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 13 respostas. 13 está ben. 13 estás aí, 13 está ben. 13 está moi ben. 13 está ben. 13 é unha puntuación que non che vai quitar ninguén, pero que a partir de agora, na segunda proba, imos ir poñendo en xogo a medida que vayamos respondendo preguntas, ata un máximo de 5. Vale. Agora vou cos pormenores, pero Vale. é o momento de que Dani Lorenzo xogue a subir nota. Oh. Dani Lorenzo, que ten 13 puntos, é unha moi boa puntuación, está máis menos por riba da media desta primeira Que proba. non é doada, porque a xente pásalle moito o que pasou a Dani, Sí, pasalle sí. todo o mundo, que chega un momento que te atoras, que quedas aí. ¿Sabes qué pasa, Pepe? Que cando explico isto, que logo métese comigo RQR, claro, cando o explico, como teño que explicarlo antes de que ocorra, non sei como especificalo ben, porque logo unha vez que pasa, a touro pasado, a xente día era o que se refería. Claro, que, porque te quedas en blanco, sí, chega un momento que- É profecía autocumprida, Carlos. Claro. Xa
É certo, é certo. Lembro dunha situación que nos pasou, que a pregunta era series, vale? Estaba connosco era Adrián Díaz. Sí. Empezou a pensar en series e o tío empecinábase en pensar en series actuais. Entón, claro, estaba xa vendo plataformas na súa cabeza, Netflix, HBO, tal, e claro, non lle saían máis, non lle saían. Claro, Entón, ni cañas y barro. Claro, no, logo decir pratos combinados. sabes, entón, ás veces é darlle así como unha couce para dicir polo outro lado, e aí abres máis o campo, vale? 13 puntos está moi ben. É moi sinxela a segunda parte porque consta de preguntas con opcións. Vale, En todas as preguntas hai unha opción correcta. Tipo, restan as que rabia daban. Non restan exactamente, pero sí que a medida que vayan subindo as preguntas, que son un máximo de 5, van tamén aumentando a súa puntuación e tamén o seu número de opcións. Vale. Carlos, non quero boicotear. O curioso perdón un momentillo. O curioso desta proba é que en canto decides contestar unha pregunta, pos en xogo todos os puntos que tes acumulados ata o momento. E se decides xogar e erras, perdes todo. O sea, que restan. Claro. Restan todo, É acumulativo, todo. sí, resta todo. Resta todo, vale? Pero poderías chegar a facer un pleno e conseguir todos os puntos chegando correctamente ata a última pregunta ou decidindo plantar. Imagínate. É como cando estiven en Quen quere ser millonario. Ti estiveches en Quen quere Sí, ser millonario? Steven, Bueno, Quen por quere ser favor, millonario. contanos isto. No. Paradas presas. Pero tiña 18 anos, no ano 2000. Estuve No ano na primeira temporada de todo. Sobero estaba, non? Sobera, na primeira temporada de todo. Verano, sí, octubre, noviembre de 2000. Sobera coñece Fran. Agora xa leva leva uns meses así, Tes leva uns negocios días, con unhas él. semanas. Andas en tratos. Ando en tratos. Sí. Anda en tratos. Xa falar, agora non pode falar todo. Aínda non pode falar, pero xa falará. Xa falará. Pero hoxe en maio xa nos conta todo. Bueno, xa bueno. é que de feito dentro de 4 semanas temos unha nova con respecto a Fran Rodríguez. Sí, bueno, non adiantemos. Non adiantemos cousas que aínda queda. Non poñamos o carro diante dos Backstreet Boys. Efectivamente. Bueno, que tal che foi en Mal porque non cheguei a sair. Estiven vale. nos 10 que estaban fora, pero porque deume febre. Eu creo que foi polos nervos ou non sei por qué. Estiven con 38, 39 de febre ali. Ostras, foi vaya. unha Bueno, pois estás aquí para resarcirte Veña, dese hoxe non teño momento, febre. desa experiencia. E imos subir nota. A primeira pregunta ten dúas opcións, unha correcta e vale un punto. É como da igual, porque tes 13 puntos, se non contestas ben vas quedar con 13 puntos, pois imos xogar sí ou sí, Veña. non? Sería tontería. E a primeira pregunta eu creo que é moi doada, e di o seguinte: cal destas series de televisión estaba protagonizada por un extraterrestre? Vale. E as opcións son Alf, Enredo. Vale, era Alf. Era Alf e a resposta é correcta. Sí, señor, vamos. ¡De Pini arriba! ¡Arriba! Un puntiño máis, un puntiño No máis. planeta Melmac. Moi ben. Que tuvo un final un pouco abrupto. Sí. Esa Bueno, serie. como Y Willy también, como tú también Colby, tuvo sí, final sí. muy abrupto. Como Colby que remataba nunha abducción. De esto falaremos algún día. Pero Dos Colby, sí, Sí. o spin-off de Dinastía, remataba correctamente. cunha abducción dunha personaxe que se chamaba Sammy Joe, que iba pola roa, pola estrada, e de repente unhas luces. Bueno, Alf acabou como Rosario da Aurora para todo o mundo. Sí. Na ficción e na vida real. Na vida Foi- real, sí. Dicían as malas linguas que era insoportable a rodaxe de Alf e que non se levaba ben ninguén con ninguén case. Bueno, É creíble. Hai cousas que despasaron de logo de Alf que das que non poderemos falar aquí nunca. non, xa falaré. Noutro programa que fagamos. Non, no, cando No, fagamos como que non un censores. unha edición en Twitch ou algo así. Como ou que en non YouTube. entre amigos. Como que non entre amigos podemos facer tamén. Bueno, estamos con 14 puntos. Imos coa segunda pregunta. Agora sí que temos tres opcións, unha correcta. A ver, con 14 puntos non te clasificas. A Haberá opción que é- xogar, hai haberá que Hai que xogar. xogar, vale. Dígoche que hai que xogar bastante, case ata o final. Entón, a Vale. pregunta é quen naceu antes? Vale. Imos coas opcións, verdade? Veña. Póñome moi clásico agora, Sí. Quen naceu antes? E as opcións son Miguel de Cervantes, Lope de Vega, Uf, Luis de Góngora. bueno. Oh. Home, Carlos. E aquí tamén, estamos. Qué complicada, Bueno.
A ver, non te escoitamos, Pini, non te escoitamos. Se móviles, sí, non vale móviles. Di Pini que se É móviles. que non teño nin idea, sinceramente. A ver, por exemplo, imos ir pouco a pouco polo que che soa. A Por ver el Ministerio del Tiempo ou algo así. Cales son, Carlos, perdón? As opcións Cervantes, son... Góngora, Quevedo. Non, Cervantes, non, Lope de Vega. e Lope. Góngora. Lope de Vega. Lope Góngora. Cervantes, a batalla de Lepanto. Ata aquí podo dar a mí. Ata aquí é o que deu eu. Bonita rúa. Para os de É Vigo. complicado, é complicado. Bueno, a ver, ti así por intuición, quen dirías? A ver, eu diría Góngora porque sempre me imagino como unha persoa maior, a Góngora. Claro, pero mellor xa saía maior nas fotos, Xa lle sacaron Pode unha ser. foto. Pero de Cervantes, por exemplo, só temos cando volvía do veterinario con aquel colar que tiña para que non se rascase na orella. Góngora que era un pouco Jason Statham. Sí, Sí, correcto. Vouche dicir que entre dúas das opcións Veña. hai tan só un ano de diferencia, pero é que a outra, a terceira, é moito anterior. Pregunta. Mira, creo que podo axudar. Creo que Vale, podo axudar. A ver, deixemos Creo que podo que axudar. axude. A ver. Vamos. Góngora e Quevedo eran os que estaban a palo sempre. Ah, Sí, moi pero ben, que- Fernando aí. Moi pero ben que- aí. pero que non está Quevedo non está. Está Góngora e Está Lope de Góngora, Vega. Lope Ah. y No, Cervantes. pero a ver, pero Góngora Lope de Vega é que eu teño dúbidas, porque non sei se eran Góngora e Quevedo os que se metían caña, pero Sí. tamén non sei se estaba Lope de Vega. Sí, Polo Lope de medio. Vega, Lope de Vega andaba polo medio. Pois xa está, pois entón. En se é plan, así, en plan mediador, en plan, non É vos que non levedes sei, mal. porque eu non sei se lembro que Lope de Vega escribira unha sobre Góngora que o poñía, pero que non estou seguro e non quero que lle inducir tirou a bif. erro. Tiroulle bif a Tiroulle. bif duro, ¿no? Tiroulle bif. A ver, Veña, pois, eu que sei. Dixen Góngora e non estabas moi convencido. Entón, vou tirar por outro lado. Imos ir a Cervantes. a Cervantes. A Cervantes. Qué bonito pueblo Cervantes, Mira, por certo, Nos Ancares. Cervantes, Eu- ¿no? Voulle dar Sí. un consello a todos os participantes do Sí. curso a distancia. Sí. Se vos fixades ben na cara de Carlos, podedes adivinar absolutamente, se dis todas as respostas mirando para a cara de Ah, pero Carlos. espera, imos intentar. Proba, Carlos, proba, Vale, Carlos, proba. mira, A ver, mira, proba, mira, Dani. mira para min, por Isto é favor. pouco radiofónico, pero é moi fácil. Mira para min, por favor. Cervantes. Ahora puxose a alerta. Góngora. No, ahora está impertérrito. No, agora Vale. está como Lope. está como Keanu Reeves agora mesmo. Sorriu con Góngora. Sorriu con Góngora. Merda, pero non nas Bueno, xudas. cal dixeches? A segunda cal foi? A segunda foi Góngora. No, Cando no, dixeches segundo- Cervantes. A segunda cando opción, dixeches dicen Cervantes. Claro. Bueno, pois deixa esas e tal. Vale, deixo Cervantes, deixo Cervantes. Deixa, total. Deixo Cervantes. Eu anticoncurso este. É anticoncurso. Lembrasme moito a Sobera cando estive Sí, bueno, pero é polos kilos que estou gañando. Iso que ele está moi fino, que vino hoxe nun anuncio, estaba moi bueno. Non temos remedios Cervantes. Mira. Bueno, vouche dicir que Luis de Góngora. Oye, di que Cervantes. No, vouche dicir que Luis de Góngora. Cervantes muerta que sencilla. Luis de Góngora 1561. Ese foi o ano de nacemento. Sí. E hai os outros dous, hai un que naceu no 1562 Boa. e outro no 1547. Entón, Si Lope e Góngora e Dixeches Quevedo Cervantes. estaban aí. Sí, dicen Cervantes. é unha mágoa porque o correcto era Miguel de Cervantes, vai. Oye, como lle gusta Moi manter ben, a moi ben. tensión aí, Moi ben. Moi ben. Bueno, imos coa terceira Ué, que pregunta. estos inmóviles é difícil, 17 preguntas, no, 17 puntos. Infarto. Imos coa terceira pregunta que, como che dicía, ten 4 opcións, unha correcta. Vale. Esta é unha pregunta musical que di o seguinte: cal destes éxitos non foi número 1 en España na década dos 90. Vale. Vale? Venga. Hai un deles que non foi. Non foi, vale. Non foi. Pero non porque foi. non foi número 1 ou porque non foi nos 90? Aí está o truco. Todos son número 1. Todos números. Todos son número 1. Hai un Que non é dos que 90. non foi nos 90. Vale. Ole. Na década dos 90. Claro. E lembro que a década dos 90
inclúe desde o ano 1990 ata o 1999. Sí. Vale, para que non haxa Sí. dúbidas. Xa que hai unha do 2000. No. O do 79. E as opcións son A ver, A este lado de la carretera, Sí. de Danza Invisible, ese 290, eu creo. No me importa nada, de Luz Casal, Sí. Demasiado Corazón, de Willy DeVille, Black or White, de Nunca ben ponderado o home que lle roubou o exorcismo a Luigi Toledo, Michael Jackson. Michael Jackson. Vaya, pues mira ti por onde. Pois, Espera, porque Pini, temos sempre nas preguntas musicais, por certo, falamos tío, de número- sabes? No, está duvidando, pero pon Porque cara. Non hai máis, Pini foi DJ, claro. Claro. non hai máis No, respostas. digoche unha cousa. Estamos falando de números uns dos 40 principales, que daquela Sí, era, sí. vale, que cancións que chegaron ao número 1 de 40 principales. Hai unha delas que tampouco descubro nada se digo que unha delas non foi na década dos 90, senón na década dos 80. A de Danza Invisible, cal era? A este lado de la carretera é con que estou dubidando. Pero esa Sí, que non lembro nin que canción. Sí, era unha Era versión de unha Van Morrison. Sí. A ver, Black or White soame o videoclip que facían o Face, o cambio de cara O de, face de morphing Michael ese, Jackson. sí. E aparte que salía Macaulay Culkin, pode ser? Correcto. Pode ser E John- Tone 90 puros. Sí. Non me Macaulay importa Culkin- nada. Macaulay George, Culkin- George Wendt, que era o que facía de Norm en Cheers, era o pai, se non lembro mal. Sí. George Non Wendt. sei se non sería o de... No, non era John Goodman, era, Non era George John Goodman, Wendt. vale. Arrancaba un pouco como éxito de Mr. T. Había como un prólogo un pouco Sí, sí, sí. un pouco Mr. T, Sí, sí. Luego no me importa nada, saía en Tacones Lejanos, creo, de Almodóvar, que en 90s. Vale. Entón, Se queres vou borrando as opcións Sí, que me esas, dis. esas borras. Por exemplo, Black or White fora. Fora. Non? É 90 seguro, vale. Seguro. Pini, ti que dis? Sí, fora. Fora. Non, Pini é de gran axuda, Black or White estaba no disco Bad. Non. No, No siguiente ainda. ese estaba Macaulay Culkin en O 90s. Dangerous. No Danger, pois sí, pois Bad, eu creo que foi do principios dos 90. Va debeu ser No, 88. vai, foi 88. 88, Sí, seguro. sí. Bueno, pois Achégate ben o que micro, era Pini, que non te 91. escoitamos. 91, 92. Sí, vale. Vale, moi ben, vale. Pois Black or White non, non me importa nada, dixeches que tampouco, non? Tampouco, Luz Casal, Tacones Lejanos. Vale. Non. Quedan Demasiado Corazón de Willy DeVille No, a min esa 80s non me sona, e a este lado de la carretera no, Danza ese 90, Invisible. secando Mambo No. 5, todo Sí. ese tipo de cancións. Non tanto, pero é eu penso que Principios dos 90, mediados, pode Willy ser. DeVille que cantaba pegado a un cristal, ¿no? Demasiado corazón. Bueno, nesta época Tiña cara de estar Demasiado pegado a un cristal. corazón. en realidad. tiña cara de malvado de Disney da época, porque Sí, tiña sí, todas era- as faccións afiadas. Parecíase moito a A Pierno Jafar, do Yuna. e a A Jafar, Pierno do sí. Yuna, sí, sí. Era unha mestura entre Pierno do Yuna e Jafar Sí, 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 de sí. Aladdin. O malo de Tiana y el sapo tamén. Tamén, sí, aí. sí. Sabedes que Disney, ademais, os viláns houve unha época que iso facía coas faccións afiadas para que, bueno, fixademos en Scar Sí. no Rei León, era o que tiña tal, Mufasa era máis, pois, bonachón, gordecho, tal. Delgados e moitas con cousas. ollos grandes, que denota inteligencia. Correctamente. É maldade polo que di Disney. Bueno, Pois eu diría este lado de la carretera. marca este lado de la carretera. É que o que má fallou os efectos especiais, Claro, non temos cartos. Impresionante. Rivaliza co Vento de Luis y Toledo, Podería facelo, Pois é correcto, é correcto. Mira, fago vos un por dar información. Sería por no si queredes. 89 ou 88. Pois sí, claro, está como moi mala baba porque xusto de marzo do 89 a este lado de la carretera. Non me importa nada de Luz Casal de marzo do 90, quero dicir que estive Caramba, aí. andaba aí, Sí, pero Tacones Lejanos eu ubicaba nos 90. É de que non Almodóvar. lembro de que canción era esa de Danza Invisible. A este lado de la carretera, Unha versión de- tiempo conseguimos, de Bryce como Dallas tiempo Que eu conseguimos. tiña aí un pouco de manía a Danza Invisible, quero recoñecelo públicamente. Vale, eu moi era ben. máis de Tennessee. Moi ben. La vi correr, La vi llegaba tarde a clase. Eu andaba sei que hacer. con rockabilis da época e a Tennessee
Non nos saturaba moito. ojeriza. Hai pouco Porque era un pouco aquelo de azúcar demasiado edulcorado todo, ¿no? Teño a mala costumbre de ver programas musicais a altas horas da madrugada e unha vez collín un concerto actual de Tennessee. Bueno. Quero dicir, xa as cúpulas xa non se construen cos mesmos materiais que había antes. Correcto. Bueno, imos dar os parabéns a Dani Lorento porque leva 22 puntos. Muy ben. Bravo. Veña. Estás no camino. Cuarta. E a pregunta cuarta ten madre 5 opcións, unha correcta, son 10 puntos en xogo, Madre mía. Cal destas películas de Bud Spencer e Terence Hill é de 1977? Polo. Gústame Vas moito. facer dano, No. Mira, Madre mía. como lle digo que explica regular, voy a decir que esta pregunta que metes. No, bueno, digo cho, cando explica regular. Vai digo, facer dano digo, aí. esta preguntiña que metiches últimamente de que o convidado debería sabela, pero o millor é complicada, gústame moito. Bueno, imos aló. Pensei que me ias defender. No, eu. Gústalle facer sangue. Sí, claro. Cal destas películas de Bud Spencer e Terence Hill é de 1977? O mellor, en canto diga todas as opcións, por descartes ou por calquera outro filósofo, es que de descubrilo. Vale. Y si no, nos enfadamos. 2 superpolicías. 2 super 2. Isto pola noite na miña época tivo sí, moitísimo no. éxito. Más fuerte, muchachos. 2 misioneros. 2 superpolicías. Non che dixen a última. Ah, Pero Dos era misioneros. 2 misioneros. 2 superpolicías. Uf, madre mía, Como con me qué gusta, seguridade, con qué como me aplomo. gusta esa seguridade, Dani. Uf, a seguro. ver, Oye, No, aquí non che vou enredar porque Eu creo que seguro. poderías Marco, poderías máis menos ubicar Sí. as outras. Sí. Dime os títulos. E se non nos enfadamos? Y si no nos enfadamos, debe ser 74. Máis ou menos. 2 superpolicías, segundo ti, 77. Sí. 2 super 2, 81. Sí, 81. más fuerte, muchachos. 81, 82 incluso. Más fuerte, muchachos. Esa debe ser 73, 72, máis ou menos. 2 misioneros. Por aí tamén. 73, 72. Está segurísimo, ademais. se acertou. É máis doloroso se fallo, pero eu creo que sí. Aí está, hombre, claro que sí, Dani. Quen son eu para discutirse? ¡Correcta! Bien. ¡Bravo, Dani! Que case claváchelas todas, Mira, e se non nos enfadamos do 74, tamén do 74 dos misioneros, que xa estabas ti por aí. É certo que vendo a filmografía dos dous, entre o 70 e o 74 hai moitísimas. Quero dicir que fixeron como Zores, vamos. Cantas fixeron xuntos? Non o sei. 18. 18. Bueno, antes de que me esqueza, 2 Super 2 foi un pouquiño máis tarde, do 84, pero sí que era dos 80. Porque Pajares Esteso fixeron moitísimas menos das que pensamos. 6 Sí. ou 7. 6 ou 7, Pajares é verdade. 6 ou Sí, 7. sí. Eu- E na conciencia Incluyendo os caraduros Sí, sí. que só é un cameo. O que fan xuntos. Padre non hai máis que 2. Sí, pero esa é Eso fue un velaeu. Padre ao no hai Odeón. máis que dos. Tarara, padre no hai máis que dos. Bueno, Ai. imos coa última pregunta porque estamos chegando ao final do programa. Elevas 32 puntos. Muy ben, moi ben. 32 puntos. É digno plantarme agora, No. non, Podes plantarte, pero pero non Non entras na pasas a final, final, non pasas a claro. final. veña, vale, hai que ir. temos 4 minutillos para Veña, responder esta, veña. Lembrade que a unha, por se non nos dá tempo ao final do programa, porque logo xa veñen os de la buena vida, colgamos a enquisa da gran final do One Hit Monster. Segundo Marvel Wiki, vale? Marvel Wiki, que é unha especie de Wikipedia que fan os fans de Marvel. Madre mía. Cal destes superhéroes de Marvel é máis forte? Falamos de forza muscular, Bruta. física, bruta, Sí. vale? Non estamos falando dos máis poderosos, estamos falando de forza. Por exemplo, Magneto é moi poderoso, pero non é forte. Claro, quen é quen de levantar con ou sen, ou seja, con armaduras ou sen armaduras, pero quen é quen de levantar máis peso
Vale. Vale? Estamos falando diso, de alterofilia, por dicirlo así. Pepe, conto contigo. Veña, imos aló. As opcións son Thor, Capitán América, Lobezno, A Cousa, Capitana Marvel, Hércules. Imos ir desbotando se queres para quedar con menos opcións, porque hai dúas que dixeches que non con moita seguridade. Eu creo que Capitán América e Thor non, porque a Thor, Thor non. Thor. pero o poder de Thor está no martelo. No, ele é super ele forte xa é porque forte, é Deus. asgardiano. É un deus. Vale. Non me Por peguedes. mitoloxía ten que ser máis forte Thor que Hércules. Sí. Eso xa por lógica. Vale. A ver, eu podo Sí, dicir? por favor, adiante. Eu tendo en conta, a ver, Lobezno ten moitísima capacidade para rexenerar un É un esqueleto de adamantium. É un esqueleto de adamantium, pero non é super forte. Non. No. Vale. Vale. Vale, entón. A ver, a resposta obvia é a cousa. Non sei, eu teño dúbidas con Hércules. A ver, No, eu diría Hércules mellor que Thor. eu diría Thor, A ver, personalmente. imos facer un, se che parece, por botarte unha man. Veña. Primeiro as que ti desbotabas. As que ti desbotas, se queres deixámolas fora e digo che se é correcto ou se xa palmaches. Lobezno fora. Lobezno fora. Capitán América fora. Vale, pois Lobezno e Capitán América están ben desbotadas porque na ranking dos 25 superheróis máis fortes o Capitán América é o número 25 porque o suero do super soldado que lle foi dando foi a máxima forza que pode xerar un ser humano, pero non máis. Porque ese suero funciona eliminando o ácido láctico. Entón o asunto é que a mellor representación do físico de un humano que Correcto. poda- Entón é a maior, o sea, ti non pode ser máis forte humanamente que o Capitán América, pero ata aí chega. El Lobezno é un pelín máis forte polo esqueleto de adamantium que lle confira un pouco máis de forza, pero estamos falando de o mellor unha Matices. tonelada máis de que pode levantar, quer dicir que estamos falando dunha barbaridade desta xente que son superheróis. E agora, se queres abro a Sí, enquisa e que diga cada un. Fernando Requer. A ver, nos quedan Thor, Hércules e Capitana E a Marvel. Cousa e a Cousa. Capitana Marvel. Que complicado, porque ao Hércules eu en Marvel non o sitúo de todo. Eu dixen por mitoloxía, pero non o sitúo de todo. Que Bueno, a mitoloxía eu sí que che digo. Hércules estivo cos Vengadores. Sí, moito tempo. A ver, Que non me doi conta a ahora. mitoloxía, a mitoloxía Marvel, no universo Sí. Marvel sí que podo dar este dato. Os datos mitolóxicos teñense en conta moi Livianamente. concienzudamente. Ah, concienzuda. Sí, de xeito bastante axustado. Pasado polo tamiz superheroico, obviamente, pero bastante ben. Entón ti dis que Hércules non pode ser máis forte que Thor. A ver, por mitoloxía, seguro que está dicindo Carlos que é unha pista bastante clara. E a cara que ten? No, vale. eu non quero, no, Vale, isto- vale. Eu podo dar un dato. Thor é Deus e Hércules é semideus. Entón, Sí. por aí, Claro. eu diría que sería Claro. Thor Sí, máis sí, forte. pero o poder de Hércules é a forza. É que aí tamén pero tamén a de Thor, porque é fillo de Odín, e aínda que ten o Pero seu penso que de maneira un dos seus máis poderes indirecta. no Mjolnir, no martelo, Sí, sí. realmente superpoderoso. E lembro que cando saeu toda esta o universo cinematográfico de Marvel, había discusión sobre que superheroe ou que conxunto de superheroes de Marvel serían capaces de derrotar a Thanos, que era o supervilán máis poderoso do universo Marvel, bueno, ata que aparezcan outros que van a aparecer máis Sí, adiante. e tal. que serán máis, sí. E creo que estaba entre dúbidas entre Hulk e Thor. Pero De Hulk máis- non está aquí. Claro, por eso, máis forza física estaban entre Hulk e Thor para dirimir, comparado con Thanos, quen podería ter forza física para derrotar a O que pasa é que Thanos. nesa ecuación cinematográfica non está o fillo de mamá Grimm, Ben Grimm, a cosa de os Cuatro Fantásticos, que evidentemente é É forte, é capaz forte. de plantar cara a Hulk. Pero é forte e resistente porque é de pedra, pero eu creo que Nunha loita entre Hulk e a cousa Moi igualados. gaña Hulk. sí, en unha loita entre Sí, seguramente, sí. Sí. É que Hulk é o É un máis dato que forte, dou. eu Iso sei que é un Hulk dato real é o tamén. número Bueno, 1. pois como sería a opción real, así. para alguén que non controla Marvel, que son eu, sería a opción. Chégate ben o micro, Dani, que Espera, non te Wonder escoitamos. Woman, perdón, Wonder Woman eu non a teño moi Bueno, contra. Wonder Woman é de DC, no, Wonder Woman, no, perdón, Capitana Marvel, perdón. Capitana Marvel estaría próxima, pero eu digo vos que o debate está entre Thor e Hulk.
creo. Segundo o universo cinematográfico Marvel, Sería a Capitana Marvel é unha das máis poderosas e máis Pero fortes. estamos hablando Poderosas, pero non máis forte de poderosas. forza física. Estamos hablando de forza física. De poder levantar un coche, de poder levantar Estamos un edificio. hablando de forza Claro. física. Lembremos é dicir, que en Iron Man entraría, non está aquí nas opcións, pero sí que estaba na listaxe, ademais estaba nun dos entraría postos en Iron Man, porque- pero non Tony Stark. Claro, pero Iron Man sí que conta Claro. porque coa armadura Sí, ele pero quen de levantar. lembremos nunha das secuencias de Endgame, hai un bombardeo por parte da nave de Thanos da guarida dos Vengadores, e Hulk sostén co seu corpo todo o edificio para que non se veña abaixo. Entón, eu digo, sosteño aquí que Hulk é o superherói máis forte do universo Marvel, rivalizando con Thor, como se puido ver en Thor Ragnarok. A ver, está dicindo unha persona cun tatuaxe de Marvel e a camiseta de Marvel hoxe posta. Eu farei caso ao mozo do tatuaxe. Imos facer caso ao mozo do tatuaxe. Madre mía, como non sexa tamén O que pasa é que, a ver, eu lembro que a primeira aparición de Lobezno na que está Hulk peleando con Temos que rematar. Wendigo. No, digo vos que temos que rematar porque estamos fora de tempo, Están aí pero bueno. igualados. Vale, pois eu vou dicir Thor. Madre mía, como non sexa. Non, Sí, No, marcamos Thor. Con Deixo que marcou Thor. marcaremos Que non Thor. temos tempo. E sábeme mal porque non está tan desencamiñado, Pepe. Non está desencamiñado. Pero pero esa, Carlos. No. Adversativa. Tranquila que es. pero- Esa. Adversativa. Esa, Dani. Pero claro, Esa, a Capitana Marvel está Xa o calei eu, esa. de 10. De número 10, Capitana Marvel. A sí. cousa está de 7. Sí. Entre Hércules e Thor Oye, Hércules, Eu diría, se teño hai un que está de 2 e outro de 4. Ah, pois Hércules. Thor. É Thor. É Thor. É Thor. Thor. E a resposta correcta é Thor, sí, señor. Segundo o Wiki Fandom, o fillo de Odín é o segundo superheroe máis forte por detrás, efectivamente, como ben dixo Pepe Capelán de Hulk. ¡Vamos! Iso quere dicir que Dani Lorenzo ten 47 puntos. ¡Vamos! Moitas grazas por estar connosco, Dani Lorenzo. Grazas. Oe, vémonos a semana que ven, por favor. Veña, que temos haberá cosas chourizos. Sí, claro que sí. Traemos chourizos de melón. Alejandro Martínez Piri nos controis técnicos. Fran Rodríguez na dirección de contidos. Pepe Capelán axudando aí a tope con Marvel. esta última pregunta. Fernando RQR. Marchamos porque mira, case xa vai ser a unha. E marchamos coa música en directo aquí, no como que non, de La Buena Vida. Aquí está, papá. Mira, Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. He was a sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. When Jesus was, oh, when Jesus was, he was the sins away. Oh, happy day.
happy day. Oh, happy day when Jesus was. Oh, when Jesus was. When Jesus was. He was a sin so